estamos, iniciando a temporada 2014, iniciamos sempre con uns entrenos. Esperamos que a temporada sea igual ou mellor que a pasada. Bueno, sorte a todos, aquí estamos, a facer as cousas como nos sabemos. O domingo 6 de abril tiveron lugar no circuito José Ramón Losada os primeiros entrenos libres da temporada. A climatoloxía foi idónea, foron moitos os espectadores que se acercaron ao circuito de Morás e a xornada foi inmellorable para a posta a punto de pilotos e maquinaria. Os participantes aproveitaron ao máximo a oportunidade para analizar os puntos débiles das súas máquinas de cara a un campeonato moi loitado. A próxima cita terá lugar no circuito de Viduedo en Ourense e ata o 10 de maio non volveremos a disfrutar do mellor autocross galego no circuito José Ramón Losada. Chamome Marcos Galla López, vou correr na categoría de menos de 1600. Os entrenamientos, a verdade, que hoxe ben, hasta que, bueno, ahora soltouse un cable aí dunha ficha, dámoslo reparado, pero ahora saliuse a correa do alternador, bueno, xa non temos outra, bueno, vámoslo deixar xa aquí. Pero, bueno, polo resto foi ben o coche, bueno, vese que vai ben, boas sensacións entre a temporada, a ver se podemos ser máis viables que fomos o ano pasado, que tivemos moitas roturas. Bueno, a ver se podemos terminar, canto máis arriba poidamos, mellor. A ver se podemos estar peleando un pouco. José Ramón Bello, menos de 1006, bastante ben, moi contento. Os pasalo ben, polo menos non volcar como ano pasado. Pois, principalmente, como o equipo, que agora mesmo non está aquí, pero son os compañeros que botan a mano en todas as carreiras, e patrocinador. Cervecería M3, Artefogo e Metalberg. Hola, son Joaquín Chamorro, corro na cartería Carcross. E bueno, estamos aquí a intentar facer uns entrenos, nos puesto a punto, como marchamos para Lida, para o Campeonato Nacional. Ben, moi ben. Moi a gusto o coche, probamos aí catro tonterías que foi o ideal. E bueno, ahora unha pasadinha máis e nos arrecolleremos. Intentar facer o gallego máis o nacional. O malo que esta xa nos cuadra unha do gallego unha do nacional, dedicámonos máis ao nacional e intentar facer o máis posible. Hola, son Javier Paz, corro en Carcross. Pois probando cousas e adaptándonos ao coche. A nova montura deste ano, que corremos con Yacar e estamos moi contentos. Pois vamos facer agora a carreira de Viduedo e despois faremos Carballo e Arteixo e veremos como vai o campeonato. Se podemos estar aí diante, pois seguiremos, se non, faremos as do nacional. Iván Formoso, empezarei agora cos 4x4. Foron ben, pero despois así empezouse a quentar o coche, entón hai que parar antes que rompa todo. A ver, hai que ir empezando e a ver como vai, ir probando. Iván Bergondo García, menos de 1600. Ahora pola tarde ben, pola mañá tuvamos uns pequenos problemas de gasolina, pero ahora ben. Pasalo ben, sobre todo, é quedar en unha boa posición. Iker Lujambio, División Carcross. Bien, hemos hecho unos cuantos kilómetros para venir a este circuito y bien. El trabajo y el ocio, pues lo que merece. El campeonato de España y nada, a ver si estamos entre los 10 primeros. Gerardo González y categoría Carcross. Bueno, poco a poco, aprendiendo un poquito. Aprender y coger experiencia. Es el primer año que corro en esta categoría y coger experiencia. Experiencias tengo muchas, sobre todo mi padre Mario González. Fabián Varela, menos de 1600. Pues bueno, a verdade é que tivemos aí un problema cos paliares, pero demais moi ben, a pista perfecta e moi contentos como vai o coche, a non ser o follico. Bueno, aprender, como sempre, se podemos facer algo, pois mellor. O principal é neumáticos Traba, café para a Galleguiña, carpintería Lorama e, bueno, tudo ben, porque, bueno, estamos apoiando a facer o que queremos e moi contentos con eles, é verdade. David Rivas, categoría sería neste caso máis de 1006. Son entrenos de maravilla, bueno, viñamos probar un pouco, fixéramos as 4 horas de resistencia, tuveramos uns problemas con Brague, bueno, con algunhas cousiñas, agora solucionámoslo e de maravilla, estou super contento. Este ano intentaremos facer o campeonato de Rally Mixto e intentaremos, pois, na nosa categoría, por dar o máximo posible. Hola, me llamo Darío Calviño, tengo 14 años y corro Carcross. Bueno, fueron buenos, aún no estamos en estar, pero bueno, fueron bien. Oxe, pois moi ben, gracias a Dios non choveu, ao final, pois moi ben, a pista perfecta tamén. O coche encantado, de momento, con moi bo ritmo, moi bons tempos. Agora teña que probar aí outro tipo de desarrollo que é un pouquinho corto, pero ainda así estou aí nos tempos de diante. Este gira o volante, lévalo por onde ti queres, frena onde ti lle mandas, acelera, tracciona, estou moi contento en conxunto. Home, desta temporada, pois despois da carreira de Santa Comba, porque tuve un pequeno problema de salida, para a siguiente vez vamos a ganar, se non hai novedade.
Daniel Ferreira, menos de 1006. Entrarnos bien, hoy es el día para probar las cosas. Esta temporada es de inicio, ¿no? Coger un poco de manos, curtirse un poco en la categoría. Y esta temporada vamos con un coche muy sencillo de preparación. Por lo tanto, nada, es coger experiencia y luego pues ya veremos. Contamos con neumáticos más Gas Sport, que nos ayuda con las ruedas, disco Path Feelings y también con criadero Border Collie. Son Carlos Iglesias, veño de Ortigueira, corro con un extremo, un carcross con un extremo, entrenamientos moi ben, tal, aprendendo, cada día aprendendo un poquinho máis, collo poucas veces, claro está, hai que adaptarse un poquinho ás condicións, pero bueno, ben, estou contento, hoxe estou contento. Farei as probas aquí, que se corren aquí en Arteixo, e pouco máis, o tempo tampouco non vai para máis. Antonio Otero Montero. Ben, moi cómodo, empecé pola mañá un pouco oxidado, a pesar de que rodamos, entrenamos en car bastante e tal, pero o coche xa non o collía desde finales do ano pasado, entonces volvendo a aprender a conducirlo outra vez, contento. Intentar facer o máximo posible de carreras do Campeonato de España de Rallys de Terra. O ano pasado, ben, tuvemos uns pequenos problemas ca unidade principal e tuvemos que facer outro coche a mediados de ano, pero bueno, no estreno da segunda unidade, digamos, ben, balances moi productivos, terminamos ganando 2013 a última carreira, con coches moito superiores, algún R4, 206 RCs, X2 R2, moi contentos. Entonces este ano pues empezamos con un pouco máis de gana e garra. Os entrenos ben, o que pasa que o coche rompeu o noso cambio pola mañá, pero bueno, contamos arreglar xa ahora pola tarde. Esta temporada a ver se podemos facer 3 ou 4 carreiras todo o ano e disfrutar. Sobre todo Carpintería Madesa, que é patrocinador. Como que máis, despois temos aquí o bar onde fixamos a presentación e outros apoios. E os amigos, claro. Os entrenos foron ben, estamos probando ainda o coche, que fixemos algunhas melloras e tal, e entrenando ben, que o circuito este presta-se moito a iso. E nada, darlle aquí todo o día e practicar. Non esperamos nada, vimos pasalo ben e facelo o mellor que poidamos, tampouco hai moito nivel e non se pode facer moito máis. No, ben, nestes entrenamientos ben, é a primeira vez que corríamos neste coche, levamos 2 anos intentando preparado. Tuve agora un pequeno fallo que me olvidei de poñelo o ventilador, entonces claro, botou na auga fora e nada, tuvemos que parar, patina bastante o coche, pero bueno, estamos adaptando. Esta é a primeira evolución. Esta temporada depende como vaya salindo, pois faremos Arteixo, e dúas pruebas de Arteixo do Gallego, quizá Carballo, e así é o que temos planeado.